Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe tócalle a quenda destes minutos da madrugada ao noso compañeiro e magnífico poeta Xosé Carlos Ulloa García, que no número 17 da nosa revista Nós, a xente do redor, regálanos o precioso poema A Lareira, que hoxe porei voz. A lareira. Cangadiño está o rexio pau de fumeiro, polo paso dos séculos da bremanza, xirando aínda sobre a memoria das noites de contos que alí se contaron. Aínda sostén a robusta gramalleira, símbolo da unión da familia, en torno ao pote da mantenta, ao carón do lume da xuntanza. Sobre o esteo descansan os candís de carburo que tantas follas de libros e revistas alumaron. Nas brancas e xélidas noites de inverno, ao carón do lume e das nosas xentes que tanto nos amaron. Como me gustaba de cativo sentar no escano de Cástiro, alimentar aos capóns da capoeira mentras a avoa colocaba os pratos na espeteira. Lembranzas, lembranzas sagradas da nenez. Recordo os meus debuxos sobre a cinza vella, cando pintaba esa boneca coas trenzas loiras que se esluía coa vasoira do novo día. Lembro a madriña amasando no pan ácimo, na artesa vella chea de feluxe, de charrizo de antano, daqueles tempos amados, lembranzas de luz, de lume, de vida. Na miña memoria, os chourizos novos colgados de finísimos paus de vimbio, na cambota fumadora de recordos, de sagradas lembranzas, de felicidade de antano. Grazas, Xosé Carlos,